da sesión ordinaria realizada o 27 de marzo de 2016. Unha intervención, votos a favor. Da Comisión Informativa de Cultura, Educación, Turismo e Participación Cidadá, punto 2, proposta de alcaldía relativa á cesión do Concello de Cee á Rede de Povos Gastronómicos de España. Esa proposta, unha intervención neste tema. Sí, boa tarde. Valoramos desde o Partido Popular positivamente que o Concello de Cee queira integrar Cee na rede de povos gastronómicos de España, ¿no? Todas as señas de identidade que colaboren e fagan que Cee sea un destino gastronómico e turístico está moi dentro. Queremos que a gastronomía é un motor, sin duda, importante no noso municipio, ¿no? Ainda que consideramos que este paso debe ir acompañado dunha estrategia real de apoio ao sector. Os hosteleros traballan duro cada día, pero precisam de respaldo, formación e a promoción para situarse a ese nivel, ¿no? Queremos que iniciativas tamén debe comenzar a casa por tellado. Parece-nos unha medida máis ben propagandística, sen estruturas e ningún tipo de estrategia. Que históricamente nunca foi un destino gastronómico. Ao contrario, echar linda máis locales é o que hai necesita. Vivimos un momento na gastronomía moi especial, non? O noso partido salvou no seu programa desta legislatura loita por implantar un ciclo de formación profesional de experiencia no Instituto, algo que sería crucial e proporcionaría as ferramentas necesarias para fortalecer a restauración local, non? Antes de dar este paso, que insistimos, para favor, creemos fundamental consolidar unha oferta gastronómica forte e reconhecible, que hoxe se mantén, apoiando un produto local e os negocios do casco local. Porque non se trata só de formar parte dunha rede, sino de estar preparado para estar a altura do que representa, non? Sabemos que este sello de identidade costa que creo que lemos 3.500 euros, e me imagino que isto, pues, como todos os sellos, terá a súa foto e as súas redes por parte do Concello. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Sí. Ben, eu para empezar, tiña unha pregunta, máis que nada, bueno, cando vemos a proposta, vemos que hai unha entrevista de 15 minutos. Sabemos que radio vai facer ou Non sei. non se sabe? Non sei, unha radio a nivel nacional, non sei que radio, debe ser incluye non solamente radio, unha entrevista, non é realmente o máis importante. Incluye formación en digitalización, creación de gastrorutas, vai ter un impacto económico directo, visibilidade e marca, bueno, dentro deste incluye tamén a parte de comunicación e vai ter unha entrevista no medio nacional, que tamén teño concreción de que medio vai ser. Bueno, pois curioso, a verdade, que non que fagamos unha proposta que non sepamos que medio. É unha asociación, son amigo de grupo. Digo porque vendo, bueno, estes medios que difunden, bueno, que traballan nestes programas, nestes proxectos, sabemos como radios punteiras, Radio Viajera, Paralelo 20, Nómadas de Radio Nacional de España, Miradas Viajeras, El Placer del Viajero, que é radio, e Radio Líder. Pero o curioso é que nos sale, claro, as miradas viaxeiras, miradas viajeras, que se chama o proxecto de comunicación especializado en viaxes que conta con programas en Radio Capitol, coincide que o director destas miradas viajeras é o señor Luis Vicente Muñoz, que funda Capitol Radio tras o seu paso por Entre Economía, que por certo está ligado directamente ca extrema dereita, curioso, pero sorprende tamén que é o presidente da Red de Pueblos Gastronómicos de España. Quen é o presidente? Luis? Sí, presidente da Red de Pueblos Gastronómicos de España. Non é o presidente. Pois toda a información que teño é esta, pero chamamos a atención que, claro, o mesmo programa de Miradas Viajeras, ten os programas en Radio Capitol, que é onde se fixo este anterior programa, que nos costou 14.520 euros, do que hoxe non hai eco, porque non hai eco de nada, e agora a Rede de Pueblos Gastronómicos de España vennos a vender un chiringuito das bondades deste programa, onde só hai
son de Andalucía, Extremadura, Castela-A Mancha e Canarias. Red de Pueblos Gastronómicos de España. Forman 11 povos. Cando seremos nós o 12 agora. No, vai haber 13, 11. Vai 13 con 13 ten en lista de espera, que para poder formar parte desta rede, desta red, hai que pasar unha auditoría. Non entras así directamente. Hai que pasar unha auditoría na que te os pasou. Hai que sacar unha auditoría que costa 3.500 euros ou non, a auditoría non costa 3.500 euros. Bueno, a entrada. Son 3.500 euros, é unha cota de formar parte desa asociación onde se pone, aparte de ser a formación, digitalización, creación de castrorutas, ten un impacto económico directo, aparte de formaríamos parte de aldeas turísticas de Portugal, de pueblos mágicos de México. En la Secretaría de Estado se va a poner la red en todas las oficinas de extranjería. Acaban de hacer una proyección en Macao, en China, donde se llevó la red de pueblos gastronómicos de España, porque hay que tener en cuenta que esta red es de reciente creación, empezó en abril de 2025 y bueno, pues puedes mirar, salen casi todos los medios de comunicación, salió hace poco en la revista Semana, la semana pasada, no, hace 15 días salió en la revista Semana, tiene su importancia. Y yo creo que PC es necesario que entre dentro de esta red y dar a conocer. Discrepo con el portavoz del Partido Popular en cuanto que C no tiene importancia en la gastronomía. Quizás es porque no se conoce la importancia, porque se le da más valor a otros municipios, y yo quiero resaltar el valor gastronómico que tiene C, porque sí que tiene mucho valor gastronómico. Eu coincido con vostede en que sí que ten moito valor gastronómico, como outros valores tamén ten. Agora, no que non coincido é que, por exemplo, hasta agora, que me busquei información do que era a red de pueblos gastronómicos de España, non oí falar dos pueblos destes de Andalucía, ni de Extremadura, ni de Castela-A Mancha, ni de Canarias. Non, conocí os povos, pero non os conocí a través da red de pueblos gastronómicos. Non os conocí a través de aí, sinceramente. Os pueblos conocíos, pero conocíos desde outros medios, desde este medio non. Eu insisto, para nós é un chiringuito que nos presenta aquí o señor tal, que nos montamos un chiringuito. Consideramos que sí que era bo, máis que montarnos a estas historias, pois, o mellor falar, invertir estes cartos en unha campaña consensuada cos hostaleiros de ceenses, e o mellor eles vían outras mellores formas de invertir os cartos que ao fin e ao cabo, que como nos salgan como os 14.520 euros que gastamos antes, é para nada. Mire, con respecto a ese programa de radio, está porque usted no lo escuchó, pero sí tuvo mucha repercusión. Es decir, fue 3 veces. Tuvo tanta repercusión y fue tan sumamente escuchado que se repitió, lo pusieron 3 veces en audiencia. Bueno, pues usted puede escuchar a las personas que estuvieron, bueno, pues usted escucha a las personas que participaron incluso en ese programa, ¿vale? La importancia que en sí tuvo ese programa, en donde también estuvieron mis compañeros en él, y con relación yo tuve una reunión con el sector, antes de tomar la decisión de integrarnos para esta propuesta de formar parte de pueblos gastronómicos. Les gustó la propuesta, ¿vale? Y ese fue mi paso decisivo, o del gobierno, el paso decisivo para formar parte de esta área. Pero sí me he reunido con el sector PC. Bueno, ¿Qué? ¿Con quién? ¿Con qué miembros? Con los hosteleros de Pereiriña, vinieron hosteleros de Lires hubo mucha participación, la verdad, vinieron hosteleros de C y fueron invitados todos, y bueno, vinieron bastantes. La verdad que se le dio traslado de lo que significaba entrar en la red de pueblos gastronómicos de España. Sí creo que esa auditoría dice que una de las cosas que nos falta es la construcción de un relato turístico propio, porque analizaron lo que es el turismo C, que sí, es cierto, que a lo mejor tenemos que construir un relato turístico propio de C. Y vieron todo lo contrario, fue todo muy positivo y todos muy animados.
Es más, ellos tienen una página web en donde ellos luego va a tener su propia pestaña en donde van a estar todos los locales de CEP, los que quieran ponerse, que van a tener una discusión pues, a nivel nacional e incluso internacional. La red de pueblos gastronómicos de España, se presentó en Lisboa, se presentó en Barcelona, se va a presentar en Bilbao, en Valladolid, en Málaga, Sevilla, en Santiago de Compostela, en Badajoz, en Roma, en Berlín, en Londres y París. Esto dentro de este año. En este año se va a hacer está programado esto. Es más, hay pueblos de Galicia que están en la lista para poder entrar, no solamente el primero que va a entrar pero que hay pueblos, sobre todo de las Rías Baixas, que quieren entrar, sí, y que están pendientes de hacer auditoría. Temos toda esa información e non sabemos que radio nos vai a entrevistar ni en que revistas vamos a seguir. Vamos a hacer las revistas a nivel nacional, todas las revistas que sean de turismo. Pueden salir en semana, pueden salir en... Digo máis que nada para que despois no metro do programa Pero el presidente saber que sintonizar. No se preocupe, que ya lo ponemos en las redes y ya Sí. está. Vale, a ver si me toca luego estas viajeras, perdón. Miradas viajeras. Viajeras, que seguramente me vayan a tocar. Me voy buscando sintonía. Sí, por alusións, os sellos gastronómicos como é Michelin, como o Sol de Resol, donde son as máis consultadas, as máis vistas, Redford, todas estas empresas que históricamente nunca tuvo un comercio industrial que figurar aí, que esas son as dúas vías por excelencia, e aparte esas non lle costan nada ao Concello, é dicir, fiscal de 5 ou 6, pues non creo dudas, debería 3, sino que non lle costan nada ao Concello, pero apareces en esas vías. Para eso, evidentemente, o que nos dicíamos, a aula de formación de hostelería tan necesaria, esta man de obra ao sector, creo que empezar a casa é correctivo. O sea, primeiro teníamos ese producto, despois, estes sellos, esas compras que temos a nada. O sea, non hai ningún concurso de calidad, ese mundo é consultores que cobran por dar un galardón de algo. Usted colgarás unha foto que bonita, que lle gusta nas redes e pouco máis. Ojalá, acepto, que o terá, no futuro, non sei, difícil. Bueno, non para vos Lides, home, Lides sí, porque Lides merece ser pueblo bonito de España. Realmente que no existe una gastronomía en el municipio de Ceuta, sinceramente, gente. O pueblo montañés encanta. Pero la gastronomía no es producto local, producto local. Pero es que, vamos a ver, la red de pueblos gastronómicos de España lo que fomenta o lo que da es el producto local kilómetro cero, nuestra identidad propia. Y a lo mejor nuestra identidad, en Iris tiene una identidad, Peregrina tiene otra identidad diferente, en donde la comida casera, la receta de la abuela, ¿vale? Que es al final lo que va, y no solamente está enfocado con relación al producto gastronómico, se liga al producto gastronómico con el cultural y con el patrimonial. El CEP tiene las tres cosas. Se ligan experiencias. Si se liga, nos queremos el tema gastronómico. No, se liga, están las bases. En cualquier caso, usted nombró Lides, me parece muy bien, aquí Lides tiene que estar dentro de pueblos bonitos de España, aquí tiene que ser Ponte Maceira, aquí Lides turísticamente, gastronómicamente, por noites de hotel, por personal trabajando, o merece todo, a su derecha, inclínese que Lides sea pueblo bonito de España. Es que ya es bonito. Montaña Sagrada, como Ponte Maceira, que viene aquí. Bueno, no vamos a votar, ¿no? ¿Qué? No, para comprar el crédito. Bueno, yo considero que CEP tiene mucho potencial y creo que ya es hora de dar O potencial ninguén o nega, Bueno, lo estáis poniendo en duda. Non poñemos en duda, non poñemos en duda o potencial que ten CEP nas súas parroquias, por suposto que non, todo o contrario, ten moito potencial. Agora, o que poñemos en dúbida é que se os cartos que empleamos sexan empleados aquí, que ao final un cargo vamos a engordar as arcas de un señor, dun alcalde, porque vai todo ligado a él. Es una asociación sin ánimo de lucro. Pero unha asociación que está nos 14.500 tal, está nos 3.000 e pico, e a próxima será nos 600. Pero es que ese señor se está usted confundiendo, no se llama Luis el presidente. Mire lo mejor, y... Mirarei no millor, e se no próximo pleno,
Se non se chama Luís, chamarase Pedro, e eu O direi, nombre tiene. agora, exactamente, o nombre ten, agora, que está ligado a miradas viajeras, que está ligado ás miradas viajeras, está o Luís Vicente fundou o Radio Capitol, e é quen leva o director das viaxes viaxeiras. E se non é o presidente, que volverei a miralo, xa lle direi, oi, pois mira, non era o presidente, perdón. Pero de momento, eu teño información de que o presidente da red de pueblos gastronómicos. Tres en botella. De todas formas, que si los objetivos no se cumplen en los previstos en el plazo de un año, nos damos de baja y ya está. Es tan sencillo. Pero se pagamos 3.500 euros. A mí non me vale. Eu que pediría, pues, eso, gastaros Mira una cosa, noutra cousa. una vez que se integran en esta red, ya en el mes de mayo y junio ya empieza la formación con los de hostelería, ¿vale? Entonces ya se va a ver, ya empieza la formación. Maio, junio. Entre mayo y junio ya viene. Mala época para dar información sobre el millón de enero a marzo, se pode ser. Bueno, le daré traslado. Para que non lle vai nadie. Maio, junio son os años por experiencia. Vale, y es en un principio va a ser presencial y luego también tienes formación. Porque os hosteleros cando aceptaron este proxecto, sabían que a formación iba a ser en maio e junio. Les dije que había formación, sí. Viene formación, hace formación, sí. Digo, que como yo non lle concedía ben, como yo non aceptaban o proxecto, se tiña que facer a formación en maio e junio. Bueno, pero ya veo que el interés por parte del delegado no existe con respecto a la promoción turística de No, totalmente non é a negativa. promoción sí, por suposto, e creemos na hostelería, creemos nos hosteleiros de CE, todo o que como le dice agora, o que non creemos é o proxecto este. Bueno, Eso é outra cousa, unha cousa que non creamos o proxecto, que nos prevalezca un chiringuito deste señor que nos vamos, que nos as arcas do Concello van a soltar cartos ás arcas deste señor. Outra cousa é que... Antes de hablar de que es un chiringuito, pues yo creo Vale. que se tiene que informar. Vale, pues chamémoslle outra cousa, proxecto logo, que retiro de chiringuito, chamémoslle proxecto, Usted pois mire, este proxecto, indague, pois esa é a diferencia. A diferencia non é que non creamos no pobo, Usted- nin nas capacidades do pobo, o que non creemos é neste proxecto. Bueno, Iso é outra cousa. señorías. Pois sí, pois eu, pois nós, de Independentes por Fe, a verdad que despois do que estou escoitando, pois que me suscita moitísimas dúdas na comisión, votei a favor, pero agora no pleno vou a abster porque non afecta a ningún pobo galego, vai afectar, como vostede, a lista de espera. Ojalá que se afecta, no momento que afecte, a afectación se xa boa, pero de momento o beneficio para a CE non o vemos, non o vexo claro. Votar a unha empresa, como di a compañeira, que ao mellor foi o que fixo anteriormente un programa de radio que se vostede surdiu o efecto buscado, que costou 14.520 euros, que o emitiron 3 veces, como di aquí a compañeira, puderon non emitir un mes en bucle por esos cartos. Crearon moitísimas dudas, entón, ante a duda, pois, o noso voto vai ser a abstención. Sometemos a votación. ¿Votos a favor? ¿Abstención? Votos en contra. Punto 3. Proposta de alcaldía relativa á solicitude á Deputación da Coruña de financiamento para a actuación primeiro certame Batallón Literario da Costa da Morte. Bueno, se coñece a proposta, o importe son da subvención, a solicitud dunha subvención nominativa de 22.500 euros, subvencionan o 80%, 18.000, a aportación municipal son 4.500. Ten unha intervención? Sí, mire, isto para un día, non? Un día que ven. Son varios. Sí, vai haber varios. Os 22.000 que... solicitou algunha axuda, Consellería de Cultura? Sí, bueno, se falou co secretario de Política. Hai unha, sí, van a, o que hai edición, van a quitar. Hai un compromiso de axuda, que non penso que non anuncia só o Concello, máis a Porque a Deputación. subvención nominativa, esta é a solicitud de unha subvención nominativa, a Diputación. Con respecto á Xunta non hai que solicitar unha subvención. Pero vai aportar
vai editar o libro. Aporta. O gañador. Na maneira que o pueda reconocer, pois tamén nos gusta. Lo recoñezo, pero que non teño que traer un punto, porque estamos sometendo a votación un punto de orden do día que é a solución nominativa da votación. Mire, di que un carácter rotativo e anual, isto quer decir, que vai votar. Porque vai a ser un ano poesía e outro ano relato. O sea, que van a ser todos anos de... Non, este é o primer certamen. Este é o primer certamen. Un ano vai ser poesía, este ano vai poesía, o ano que ven o segundo certamen vai ser relato. É de relato. E como este dinheiro cúmplese. Non, isto por un ano. E para que ven outro. E para o que ven se dicta outra solución nominativa. Así como outros conteños, solucións nominativas, como facer a medieval, outros para outras cosas, O sea, que este ano gastanse os 22.500, os casos 4.500 aportas e das artes municipales, 8.000 na selección de diputación, mas asunto foi sacado tamén dun dinheiro para entrega de 2.000 euros vai ser a solta, vai ser claro, solamente 2.000. E os 20, este dinheiro se gasta ese día, en todo. Ese día non, ese día, es decir, vamos a ver, a presentación do certamen do batallón literario vai se facer o día 1, donde se vai a dar a coñecer como vai a ser todo o certamen. O certamen, pois hai... É que claro, se non a coñecer agora todo o certamen... Non, a ver, Pero estaría ben. Está para anunciar o día 1 de maio, como vai a ser o certamen do batallón literario. Esta é unha subvención nominativa para cubrir os gastos que leva en sí. Dentro dos gastos, pois aí incluírese Sí, si ten un detalle que nos poida aprender do gasto, porque entendo que o Casa de Cultura fíjese gratuitamente para este evento, e me imagino que terá que invitar, non sei, a un catering, a comer, aos participantes, pero hasta 22.500 euros, está o premio literario. Claro, hai un premio literario, hai unha coordinación técnica e asesoramento do xurado, está o xurado, está a gala institucional, estamos a comunicación, luz e sonido, unha actuación, servicio de imprenta, o servicio de atracción protocolaria e logística da gala institucional, a promoción nos medios de comunicación e o material institucional acreditativo e o agasallo. Son unha serie de gastos, pero así, vamos, a repercusión que se queren facer con este certamen a nivel galego con un premio considerable porque os membros do xurado van a ser o batallón literario. Bueno, máis resumido. Sí, todos estes eventos costan, nos dan atención e por iso queríamos ver desde o granaje que costa. Na memoria que se manda a Diputación, evidentemente, temos que desglosar os gastos estimativos. Non se olvide, por outra banda, que só lembrarte que cando se... Como non entendido? Que non lembrarte que cando se creou a Casa da Cultura se creou un compromiso, ainda que non por escrito, senón verbal, de organizar unha semana dedicada ás asociacións locais, non? Na que pudesen competir, colaborar e compartir espazos. Esta iniciativa que contaba co apoio das propias asociacións de iso de levarse a cabo algo que nos están... As asociacións tamén participan na semana non no mes de agosto. A nós nos trasladan. A nós trasladámonos justamente onte que estábamos máis disconformes con isto, cando salió o batallón literario, puxemos en contacto con nós e dixéronos eso, que votaban de menos ter esa semana onde compartían espacio con todas as asociacións do Concello, que non era competir, sino simplemente pues estar, xuntarse todas e demais. Sí, claro, este momento aquí, Non se queda era a semana que se dedicaba a non había unha semana. En agosto. En agosto, dentro da semana antes das cosas do Xunqueiro. Cando saliu a noticia do batallón literario se empezou a falar no todo, varias asociacións nos Pois a mí dixeron non me justamente nos estamos aquí para dicir tamén. Perfecto. Entón, Falaré con elas. porque ademais sorpréndenos justamente eso, pues, que se gaste un 22.500 euros en que sí que todos apreciamos o que culturalmente o que quere facer, pero é verdad que o apoio ás asociacións locais teña en conta que no anexo de subvencións que damos hai asociacións locais que fan un traballo
superbo con un montón de membros, con nenos e con todo, que levan como moito, le falo ahora de memoria, todo ano 6.000 euros. E resulta que ahora vamos a hacer un batallón literario, que sí, que está moi ben, que todo o que queira, 22.500, que hai asociacións que curran todo ano, e que se lle dá 6.000. Isto é un certamen. É un certamen, un sí, simplemente lle fago a Como hai o comparativa. panel, como hai miles de... Que sí, eu fago a comparativa. Que non é Usted como- vai gastar 4.500 euros das artes locais nun certamen literario, me parece ben. Eu simplemente lle fago a comparativa con asociacións que traballan todo o ano aquí e que veñen como que se lles dá, bueno, pois eso, Mire, como moito 6.000. E fan un traballo moi bo para a Mira comunidade. unha cousa, aparte o tema das asociacións. As asociacións sacamos unha subvención, Sí. unha concurrencia competitiva, Ujú. donde en concreto se trae hoy a memoria feita por a alcaldía, dentro dos puntos en donde na parte de cultura non se gastáronse 17.000 porque non chegaron a justificar o importe íntegro que aportamos dentro do orzamento por parte das asociacións. Vale? Non chegaron a justificar e quedaron aí 3.000 euros. Pero con independencia de eso, aparte que teñen o auditorio e as dependencias municipais a súa disposición, o material e todo o que necesiten. Es decir, non solamente está esa axuda económica, sino tamén está toda a logística. Pero que iso é normal, é normal nun concello, o sea, un concello ten que axudar as asociacións desa maneira. O sea, eso é o lógico, normal. Vale? Pero que non é comparable, non ten nada que ver un certamen literario. Non me está entendendo. Eu que fago hincapié e que vostede vai gastar 4.500 euros das arcas municipais anuais, con carácter anual, nun certamen literario. E nós temos asociacións culturais que fan un traballo moi bo, o que se lles dá, pois, moitísimo menos o ano a través das subvencións do concello. Iso é o que me refiro a comparativa. O gasto que vostede vai levar a cabo no certame, que sí, que ten o premio, que ten o xurado, que ten a foto, que ten a promoción, que o ano que ven son eleccións, o sea, pois todos o sabemos todos, vale? Pero é verdad que hai asociacións que veñen aquí, que fan un traballo moi bo durante todo o ano, que se lles dá como moito 2.500 euros, como moito falando polo alto, e fan un traballo moi bo todo o ano. A verdade que baraxar eso. E toda a logística. A logística e a disposición. A logística tamén, eso tamén son cartos. Sí, totalmente. Eso tamén son cartos. A logística son moitos cartos. Pero eu non yo nego, Bueno, pero tamén hai que ter en conta, a logística son moitos cartos. Sí, eu digo Porque non solamente son as axudas, o gasto de transporte de algúns clubes deportivos, no seu desplazamento, o combustible, o pago o concello, teña a disposición un vehículo aí, podo estar, eso tamén son gastos, son gastos. E a disposición do persoal ao seu servicio, o auditorio da Casa de Cultura ou a Casa de Cultura a súa disposición para todos. Eso é normal. É que iso é normal no concello, sí, é que iso é o normal, o que ten que facer o concello. Hai que diferenciar unha cosa de outra. Non Pero solamente eu non vexo normal é gastar 4.500 euros das arcas municipais nun certamen. Eu non o vexo normal. Pois Ahora, é. se vostedes sí, vale, perfecto. Discrepamos. Eu daría, pois, o mellor, optaría por non dedicar eses cartos a un certamen, que está ben facelo, e dedicar o mellor ás asociacións locais. Bueno, pois son puntos de Pero vista se diferentes. temos 20.100 euros destinados para asociacións locais e non chegan a cubrir os 20.100 que só justificaron 17.000 Bueno, e quedaron aí 3.000 euros. Se justificaron os 3.000, tiñan 3.000 máis. bueno, pois entón haberá que falar as asociacións outra vez. Xa se fala, mira, as asociacións teñen unha conexión directa co Concello para axudarlle en todo. Pois, as Algún intervención máis? para un Sí. congreso vostedes non o sabían. Ben, sobre este punto, Espera solamente podía decir unha cousa, señora Díaz. Eu vou a pregunta de asociación local. As asociacións xeralmente son certas, porque mira, mira, déxeme terminar, por favor, porque mire, Eu non veño a mentir, déxeme terminar, pero que sería a primeira vez que eu diría unha cousa que non me, o sea, vamos, Pois me parece porque increíble. cando veñen dicindo que os veciños tal, logo Eu non digo nunca os veciños tal, nin os veciños tal, eu digo o que me dixeron as asociacións.
E se a mí mo dixeron, eu traslado. Vale, pois Se non vostede preguntarei. pon en duda a palabra dunha concelleira, bueno, pois perfecto. Ese é a súa, bueno, pois será a súa labor. A mí foi o que me dixeron. Vale, Eu aquí non veño a mentir, Pois preguntarei. Pois pregunto que... Señora, Ben, quería, nada, empezar, entendo que somos conscientes de que as subvencións nominativas, a subvención nominativa ten reparo de intervención na Deputación, somos conscientes, non? As subvencións nominativas son acordos puntuais de carácter anual, é dicir, o ano que vai haber estará contemplado ou non estará contemplado. Isto valorando, estamos moi a favor dos certames literarios, pensamente de capa caída nos últimos tempos, todo se ha dito, e consideramos que para levar adiante non é preciso tal cantidad de dinheiro que se estaba falando. E máis, sería moi positivo que o certamen fose quizás de menos a máis para que fueran crecendo e non comezasen no punto máis arriba e logo caeramos en picado. Porque, claro, eu teño unhas dúbidas. Unha é que estas subvencións que son nominativas e son acordos puntuais de carácter anual, si para o ano que ven non hai esta subvención, entendo que o Concello vai a facerse cargo de todos estes gastos, claro. E máis, a día de hoxe non temos esa subvención, se temos a presentación o 1 de maio do contenido literario, pero ainda non temos a subvención concedida, ou si? hai un compromiso. Hai uns trámites. Hai uns trámites. Se ao final non se dá, quen vai facer cargo, además dos 4.500, do resto todo? Seguridade que se vai dar. Ten seguridade que se vai dar. Bueno, entendo que, claro, esta é unha arma de doble filo, unha cara das dúas, a moeda das dúas caras. Se conceden este ano esta subvención para que para C, posiblemente outros anos un millor, outros concellos piden a mesma subvención. Entonces, de cara a Diputación, pode ser... E digo que esta pode ser unha moeda da doble cara para a Diputación, entendo. Porque, se este ano conceden esta subvención, outros anos, outros concellos podense sumar a esta subvención. Entón, estará a Diputación disposta a dar ou non. Isto non nos axudará ou non nos perjudicará a hora de que este ano a Diputación cede esta subvención. E de todas formas, conceda ou non conceda, a mí o que me preocupa é que se non dan a subvención, que se vai facer con este certamen? Continúas, e o Concello pon os 2.000 ou 2.022.500 euros, ou cancelase, porque só se podría tener 4.500, con 4.500 non chegamos a certamen. E o ano que ven, que facemos? Se non hai subvención. Pois se busca financiación por outro sitio, como en todo, en política. Se non se consigue por un lado, se consigue financiación por outro lado. O segundo aplicario, cando tantas veces pedín para a escola infantil e dicían que non había maneira de sacar cartos. Porque é diferente. É diferente. É diferente, é diferente. Diferentes prioridades. A diferencia de estar no goberno, estar na oposición. Diferentes prioridades. Hai argumentos do que acaba de dicir. Non ten nada que ver a escola municipal con un certamen literario, con unha subvención nominativa completamente máis. Cando con unha diputación, que pode decir, reunirme con 2 diputados, e máis. Cando vin de volta no coche, xa me chamaron por teléfono para confirmarme que sí, porque lle gustaba moitísimo a idea. E máis, dixeronme que lles parecía incluso poucos cartos. Ora veño aquí, e resulta que a oposición lle parece moitísimo, é dicir, é unha boa noticia que para C poda tener por primeira vez un certamen con un premio considerable que vai a ter unha repercusión autonómica, donde vai a formar parte do propio xorado o batallón literario que se estudia agora nas escolas e nas universidades, que naceu en C, o batallón literario, que estén poniendo en dúbida a oposición este certamen, e que é surrealista. Non sei se porque estamos, porque vostedes falan que se o goberno estamos agora en campaña ou de cara ás eleccións, ou están de cara ás eleccións, sodes vos, totalmente. É que é sumamente increíble que vostedes poñan en dúbida o que C teña un certamen
todo o que sea bo para C. Isto é increíble, increíble. Pero bueno, Ninguén- xa os veciños, ninguén- xa os veciños valorarán. Ninguén pon en dúbida Pero é increíble. o certamen que pode ser bo ou malo. Agora, si que é verdade que o mellor hai outras cousas que costan menos cartos ou que poderemos ter os cartos asegurados. Que cousas? É un Pois certamen mira, literario. tiñamos a Feira do Libro que desapareciu a Feira do Libro e costaba menos cartos e aí estaban representados os autores, estaban representados as librerías, a cultura, as letras, é dicir, vamos, con menos cartos, están representados todos. E máis, a gastronomía tamén se ponía en valor porque todos os visitantes da Feira do Libro podían degustar os nosos pratos. Mire, tantas cousas se poñían a ver con menos cartos, en valor. Poñíanse menos cartos. Pero mire, a proposta súa, que non estamos de acordo con ela, nese sentido pois dicía, o proxecto pretende honrar o legado cultural do Batallón Literario da Costa da Morte, colectivo histórico vencellado ao municipio de Cee, estamos de acordo. Contribúe á promoción da lingua, ao fomento da creación literaria e á visibilización das novas voces creadoras. Estamos de acordo, moi ben. Favorece a descentralización cultural, reforzando a proxección cultural da Costa da Morte no ámbito autonómico. Fantástico. A iniciativa responde aos principios de acceso á cultura, dinamización territorial e vertebración cultural da comunidade, configurándose como unha actuación de interese público municipal. Perfecto. E niso podemos concordar, aplaudir incluso, pero hasta aí é preciso gastar 22.500 euros. Bueno, pois que a Diputación nos siga subvencionando, porque senón moitos patrocinadores privados van a ter que meter cartos. E se tiramos só deso... Pero, bueno, é así. Con respecto ao que dicían antes das asociacións, son 20.100 euros a repartir entre todas as entidades do... E sobran 3.000? E vamos a... Sobran 3.000. Sobran 3.000? Bueno, eu digo, concordando que todo é necesario, todo o apoio á cultura e a lingua galega, non sei eu, vamos, quen tal. Neste caso abstereme polas minhas dúbidas de como... O BNG vais a este? Sí. O BNG vais a este? Vais a este, sí. Pero bueno, eu Está ben, propongo está a Feira do Libro por onde estamos todos representados, gastronomía, cultura, letras... Vale, vale. Está ben. Señora Iglesias. Ah, sí. Bueno, xa me respondeu a pregunta, que xa sabe que lleva esa cuantía. Sabe cando vai a ser o pleno da Diputación? Vai a ser antes do 1 de maio? Hombre, la Diputación antes do 1 de maio, non? Digo que como sería a presentación, pues estaría ben pues, ter a certeza. O día 1 de maio. Vai, o próximo pleno da Diputación. Non sei se vai ao mes de xullo, non. Estaría ben ter a certeza, que nunca se sabe. No momento vostede deron a palabra. Pero a palabra de quen veña, Como é que depende de quen veña para vou a falar do presidente da Diputación, que do pouco vou caer por ele. Pero a palabra depende de quen veña. Neste momento teño a palabra de vostede, nada máis. Despois teño dúas preguntas máis. De C hai algún membro neste batallón? De C? Do noso povo, de C? Hai algún membro? A maioría dos membros do batallón literario son de C. O non sabe cando. Empadroados en C? Empadroados en C, pois mire, non fun a mirar a listaxe de todo xiste. Pero máis ou menos sabe se están empadroados ou non. A Ai, maioría, se os coñece. Como non sabemos nada do batallón, ni que o compón, ni nada, porque temos que esperar o día 1, vimos aquí a votar, pero non... O batallón literario está formado casi por 40 escritoras da Costa da Morte. Naceu en C e formado principalmente por moitos escritores de C. Eso forma parte da nosa historia, non creo que teña que explicar aquí quen forma parte do batallón literario. Non, eu estimo moito ca xente do batallón literario naquele momento. Volvo a preguntar, deses membros do batallón literario, vostedes saben máis ou menos cantos están empadroados en C? Non sei se é a pregunta. Non sei. Porque con independencia de que estén ou non estén empadronados, son da Costa da Morte, son de C, son escritores de reconhecimiento prestigio.
Pero nós estamos de pleno de cero, eso yo pregunto, nada máis, que non vai estou depender da Costa da Morte. que van a depender de que estén ou non empadroados o feito de darlle promoción a un certamen literario. Bueno, Eso que acaba de decir dixo vostede, eu non o dixe. Dixo vostede se vai depender ou non. Eu só lle preguntei cantos, se sabe, se Claro. desos están empadroados en fe, nada máis. completamente Que vostede non me sabe respostar. O que eu penso ou non resposte por mí, señora Iglesias, por favor. sei perfectamente o que están dicindo. Certo. Bueno, se resposta por mí non, porque non sabe o que penso. Bueno, sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Da Comisión Informativa de Economía e Facenda, punto 4, proposta de alcaldía relativa á modificación do nexo de subvencións nominativas do Orzamento 2026. Vale, iso é con relación a... Porque por parte da Fundación Fernando Blanco, se expliquei na comisión correspondente, solicitaron que a subvención sea pospagable en lugar de prepagable, simplemente a modificación. Unha intervención neste punto. Sometemos a votación. Votos a favor? Punto 5, proposta de alcaldía relativa ao suplemento do crédito 1-2026. Vale, esta aprobación inicial un suplemento de crédito por importe de 543.641 euros para inversións financieramente sostibles que se detallan na proposta correspondente. Concretamente son para viais aglomerado, 6.037 metros cuadrados lineais de viais públicos municipais. O motivo de poder traer este suplemento de crédito é porque temos un remanente en torno a 2.200.000 euros, dos cales cumprimos con todas as reglas fiscais do gasto, que podemos traer esta modificación, este suplemento de crédito para cometer estas obras que teñen que estar executadas dentro deste. Unha intervención neste punto? Sí. Jesús, dilo. Bueno, nada, empezar a decir que, no informe que nos deron, estaría ben que nos deran tamén un informe como nos deron no 2025 desglosado o que levaba cada intervención, porque temos aquí un total, non sabemos o que custa cada intervención, non? Estaba ben, como viñera no 2025 que viñera desglosado. Sobre isto dicir un pouco máis do mesmo, vamos a sonar hasta casi repetitivos, pero empezamos no 2025, que se gastaron 747.368,07 euros de asfalto ou pavimento, foron uns 526 con los 526.268,17, é dicir, un 70% do presuposto. En Beirarrúas gastouse un 8,71, en Barandillas un 10,67, en Postes de Lumeado un 2,42, en cobertura da Escola de Brens un 2,67 e na terceira planta da Casa da Cultura un 5,09. En saneamento e abastecemento de auga potable gastouse un 0%, é dicir, nada. No ano 2026 vanse gastar 543.641,69 euros e o 100% da inversión vai ser un asfalto aglomerado ou pavimento con formigón. En saneamento, un 0%. 0% en saneamento, abastecemento de auga potable. Outra vez máis. Temos núcleos nos que nin sequera hai saneamento, como Pereiriña, San Xosé, A Lagoa, Ponte Nova, As Travesas, Cantorna, Permún, Vilanova, Codesos, Morcelle, Bedán, Chafariz, o Cábado, Toba de Arriba, teño dúbidas en Vilar de Toba, Cabaraliza, Sembra, parte de Fidigón, zonas de Lagarteira, en edificios de C,
que verte directamente ao río como na zona do antigo Banco Central. Temos núcleos onde hai pero de eficiencia e precisa melloras para que as depuradoras funcionen correctamente. A separación de augas pluviais das augas residuais, como é a Meixenda, Lires, Cures, Brens, Estorde, Ruivo e Tedín, e Rodelos. Estorde, o Mar da Ardora vai sendo a ter aí un tupillo tal, Lires, unha pena. Facemos mención a parte ao tema da separación de augas residuais e fluviais na vila. Insistimos unha vez e outra en que as obras se fixeran no tanque de tormentas do colector, así como a futura depuradora non van a servir para nada. Bueno, salvo para que engordare as facturas da veciñanza. Non va a servir para nada se non se comeza a usar aquel informe feito no 2012 que costaba 240.000 euros e separar adecuadamente as augas. Fai poucos meses que vimos o que pasaba cando chovía días e días, as ruas anegadas, estapas de rodillas polo aire, ratas mortas, toallitas, lixo polas rúas, en fin. Problemas gordos de salubridade pública. Recordaba no pleno de maio de 2025, cando o BNG lle dixo que votaba de menos a situación do saneamento, acusounos, ou máis ben acusou directamente ao meu compañeiro, de non coñecer o funcionamento do remanente de Tesouquillo, que había que ter proxectos e permisos. Daquela, contestámoslle que era tan só unha cuestión de previsión, que o traballo debe de estar feito con anterioridade, ben sexan os proxectos ou calquer permiso sectorial que afecte as obras que se necesitan executar. Hai exemplos desto, é dicir, pode llegar exemplos de Carballo, que o fixo por adelantado e cando pudo usar os remanentes se o fixo. E hoxe temos que volver a decir o mesmo, pero agora a gravidade que tivo un ano inteiro para facelo e non o fixo. Queda claro, pois, que non é unha cuestión de proxectos ou permisos, é tan só que vostede e o seu goberno non están a solucionar os problemas máis acuciantes da cidadanía. Só están para os que se ven. E moitas veces o que non se ve non se fai tanto, do que non se ve non se fai tanto alarde, pero moitas veces soluciona máis. Moitas veces soluciona máis que todo aquilo que se ve. Dicía vostede outro día, obras. Polo que consideramos que o remanente de tesorería debería de ser usado non só para asfalto de vías, senón tamén para servicios básicos esenciais como o saneamento e o abastecemento de auga e aforro enerxético. Inversións, finalmente, sostidas e obras que non xeren gastos futuros. Lo trae aí bien esquemado de forma Sí, porque non me tienes que hacer de nada. Claro, esa parte non é miña, entonces este non é a parte que eu domino, comprende? Entonces non me tienes que hacer de nada, entonces tengo que estar de nada. Sabe de importa, Sabe como sou, ou non sabe. A mí non me gusta expresarme de nada. Señor Amor, eu apuntaba. Creo que nesta legislatura, desde que cheguei á alcaldía, en saneamento vai unha boa inversión. E non esquece que cando abrimos a Rúa Ferrol, ahora que vai a ir a Buenaventura Castro Real, a Rúa da Flor, todas, cando abrimos cada estrada, a da Pontella, pero cando chegaba aquí, tiña en riba da mesa un requerimento de agua de Galicia, onde había máis de 23 vertidos en cen. Sabes cantos hai agora? Ningún vertido. Esos son de obras de saneamento. Todo o que lle dixen no conto da Globa, todo son obras de saneamento. Saneamento. Cando vea usted que levantamos calquer rúa, saneamento. Estamos traballando diariamente saneamento. Estamos acometendo de forma continua, hasta en Afonso, de forma continua estamos facendo obras de saneamento. O tema do remanente, primeiro, o remanente, sabemos se temos remanente ou non no primer trimestre do ano, non? Se fai a liquidación corresponde.
O ano pasado hubo remanente, podemos gastar estos 700.000 euros. Este ano, gracias á coxestión, gracias non solamente á coxestión, non solamente do equipo de goberno, sino tamén dos funcionarios e dos traballadores deste concello, pois temos un remanente de 2.200.000, o que nos permite, cumplindo todas as regras fiscais, gastar pois agora este $500.000 pois en acometer obras en arranxo de pistas que están sumamente deterioradas e que son sumamente necesarias a comezar. O tema do remanente sí que ten que ver o tema dos permisos, porque hai que conseguir os permisos dentro deste ano e executarlos dentro deste ano. A obras ten que estar completamente rematadas pois a primeiros de decembro, como moi tarde. E máis, o do ano pasado creo que trouxemos no mes de xuño, se non recordo mal, estábamos aí máis xustiños, e este ano xa se trae antes porque estuvemos moi xustos para poder rematar as obras e cumprir os prazos establecidos de ano. Así que estas obras son sumamente necesarias a cometer, e digo que en investimento de saneamento hai unha inversión considerable, máis agora estamos a traballar para poder facer esa depuradora que vai a costar máis de 13 millóns de euros. Entonces, que me diga vostede que o goberno do Concello de Cee non traballa en saneamento. Bueno, se queres repasamos outra vez os sitios que mira que hai algún atrás. A ver, hai unhas cuantas, Desde a Peguiña hasta aquí ao Banco Central pasamos por unhas cuantas. Pero bueno, non hai problema, estamos a tempo de facelas. Eu digo sempre que querendo traballar, sempre hai traballo para facer. De todas formas, non digo que non sean importantes, que o meu voto vai a facer a favor, de facelo, por suposto. Agora, o mellor, hai sitios 75 metros, o mellor se ampliáramos un pouco máis a calle xa quedaba feita, quedaba máis duradeira, non tiñamos que, dentro de nada, a darlle outros 30 metros para diante, outro que ten 337 metros, bueno, así metriños como 95 metros, andamos así cachiños, o mellor se fixéramos unhas cousas, ben o mellor durábamos máis, non tiñamos que andar parcheando seguido e gastando ese cartos tal. Pero bueno, a mí parece ben todas as obras que se vayan a facer, todos estes lugariños que hai aquí, tamén necesitan saneamento, e pareceme moi ben que cando se levante unha rúa este preparada para o saneamento, porque senón se sería por todo o caso. É moi importante tamén que os edificios separan as pluvias defecais e que as comunidades de propietarios tamén marquen como prioridade a necesidade desa separación antes de comentar por mellor tamén outras obras, non? Deu por algo? De forma xenérica. Sí, claro, o digo claramente por algo. Sí, por qué? O digo claramente, sí. Pero diga. No, por qué? hasta aí chego. No, a ver, se o digo, fale claro. Mira, tampouco ten que andar con tapujos, home. Mira, para rematar, solamente para rematar. Con relación ás depuradoras que antes puso en dúbida as depuradoras dos lugares. As depuradoras dos lugares neste momento están funcionando correctamente, as analíticas deron todas correctamente e se fixeron obras de inversión nas depuradoras para mellorar. Adelires, porque iso, adelires están dando ben. No, digo. O entendido mal. Si, entendido mal. Cando dixen Lires, é máis estorde, señalei a eles, porque, a ver, vamos a ver, somos un acúmulo de xente, que vamos a ver o Mar da Ardora, Lires turístico, bueno, digo aquí ao señor Picallo, que o señor Picallo explica moi ben o que é Lires turísticamente. Mellor que a mí. Eu coñezo moi ben Lires, non me fai falta que me explique ninguén como é Lires. Turísticamente e non turísticamente. Pero o señor Picallo que sabe, é mellor que a mí, digo, mellor que a mí, non mellor que a outra persona, mellor que a mí. Entón, a ver, hai que mantelos para que cando vayamos á praia, pois, xa se está levando un mantemento e as analíticas que idean as familias ben, que non dea ría con... As analíticas están dando correctamente. A da ría tamén. De todas formas, bueno, facemos un momento ás comunidades de veciños que, por favor, non tiren toallitas. Iso é moi importante, porque estamos desatascando pois todas as semanas as toallitas. Pois facemos un chamamento ás comunidades de veciños. As comunidades de veciños e a veciñanza en xeral. A todos. A todos. Por
favor, non tirar toallitas. Toallitas, ni nada que se lle pareza. Ni paños. Ni paños da cociña, Ni paños de cociña, ni ni callos, fregonas, ni callos. ni nada. Ni callos. Nada. Por favor, e os callos se alimentan as ratas. E despois aparecen orcas na rúa cando saltan as alcantarillas. Temos unha empresa que vai a controlar eso. Que é unha E non cadea. é que non salten as alcantarillas porque funciona perfectamente. É unha cadea. É unha cadea. Non, Sin vivir, es un... vamos a votar a favor. Vai a votar por vos. Sí. Hai que facer as obras. Bueno, o noso voto, como dixo na comisión, neste caso, si non vai manter, vai ser a abstención. Os saneamentos, como que sean poucos, a ver se son mellores que os de Borreiros, e o que acaban de facer no son, que está aí para ver. Se fui a falar cos vecinos, que vostede di que sempre que di que fai as cousas ben, se fui por ali, non creo que lle dixeron. Pois sí. Bueno, pero que fui un vecino deses No, vecinos que vostede traballa diante. No. Pois pregunte, Están contentos, ahora ese momento están super contentos, sí. entón tamén pon en dúbida a miña palabra se lle digo que os vecinos do son, co saneamento non están contentos. Que non sei, A pista que fixo tampouco, bueno, hasta onde chega. pois, como estaba o son e como estaba o son. Pois entón hai que falar con quen non son amigos sempre, hai que falar cas outras Eu partes. falo con todo o mundo, señora. A vista está, a vista está. Eu falo con todo o mundo. A vista está, xa o vemos E cada día. a prova é como está a hacer. Xa o vemos cada día, que nós vivimos no pueblo. Pois, eu te recomendo unha cousa, señora Iglesias. Recomendo que vaya vostede, non mande sacar fotos, que vaya vostede aos sitios a mirar. Vostede, para empezar, a mí non me ten que recomendar nada. Eu, para empezar, non traballo no Concello, teño o meu traballo e dispoño do tempo que teño. Porque teño, aparte do meu traballo, moitas ocupacións familiares e a miña vida é o meu tempo libre. E o mellor vou pola noite, como vai vostede moitas veces, tamén. Igual que todos. E o mellor non me ve. A vostede xa ven pola noite. A mí, Algúnha vez, sí. eu vou por a Agora que noite, se te día, investigas. cando poda. Cada un fai cando pode. Eu non traballo no Concello. E cando estiven no Concello, só tiren soldo 3 anos no Concello. E cando estiven de concelleira nunca tiren soldo. E vine aquí e pasaba máis horas aquí que no meu traballo. Agora mesmo non traballo no Concello, non podo ir a moitos actos do Concello, e teño moitas máis cousas que poder ir a visitar obras como vostede, que é o que ten que facer, vostede e o seu equipo, si queren. Ora, a mí non me recomende nada, na mellor oposición. Se metemos a votación, votos a favor, abstencións. Parte non resolutiva. Punto 6. Dar conta dos decretos da alcaldía do 282 ao 364. Punto 7. Dar conta do período medio de pago de morosidade primeiro trimestre de 2026 e execución trimestral do orçamento primeiro trimestre de 2026. Punto 8. Dar conta da memoria da alcaldía relativa ao grau do cumprimento do Plan Estratégico de Subvencións 2025-2027. 9. Mocións. Último punto, robos e preguntas. Sí, veciños da Rúa da Escola nos trasladan que se solicitan as autorizacións de residentes para poder aparcar, porque non teñen sitio para deixar os coches despois da reforma que se fixo. Mire se hai maneira de que se habita alguna zona onde poden aparcar e que se lle proporciona algún tipo de tarjeta de residencia, como se fixo en outros concellos que destinan as calles peatonales, e isto de alguna maneira, os veciños que viven ali, van a compra, traen a compra, que vive unha persona, pero no pueblo, que tomen nota deste tema. E despois a última é, bueno, imagino que se porcenta que pecha o cine, non? Non sei se me trasladaron, bueno, pues, non me trasladaron todavía o inquilino. Trasladou, pero non deixou. Non coño que pechar. O personal que traballa ali non adjudicou. Non é unha boa noticia para que era unha das cousas exclusivas que tiñamos desde Carballo hasta Pontevedra. Todos sabemos que faz a comunidade, pero bueno, muchas veces cos inquilinos hai que negociar. Xa se negociou. Esa negociación Sí. vai a pagar a todavía. Xa se negociou, falose con eles, habían feito unha comunicación e que iban a pechar o 31 de marzo, non pecharon, a día 2 ainda non están pechados. Eu traslado o que me di personal que traballa ali, Vale, a día 2 non están pechados, pero a comunicación que presentaron no Concello que iban a pechar o 31 de marzo. Con carácter previo, tivemos varias reunións con eles, unha proposta boa de que do que o pago da deba debe darse, daba pois hasta un prazo de 12 anos para poder facer frontera e iban a pagar o que é o arrendamento sin pagar a comunidade igual co resto. E que menos eso. Pero en esta
viñedos teñen arrendamento máis comunidade. Nestes momentos, a día de hoy, eles comunicaron que iban a pechar o día 31 de marzo. Non pecharon, a situación continua igual, non aceptaron a proposta. A proposta de pagar A débeda en 12 anos, a débeda de alquiler nas comunidades. non, a débeda da comunidade. Vale. A débeda da comunidade. Dábamos 12 anos para facer fronte ao pago dela. E non aceptaron. E pagar o arrendamento sen ter que pagar a partir de punto do acordo, pois sin pagar a comunidade. Bueno, usted que ten pensado como facer entonces, se pechan, que non é unha boa noticia por fin, evidentemente, se non por os postos de traballo. A día de hoxe, como comunicaron que iban a pechar o 31 de marzo, realmente non pecharon, pois non sei se realmente Poden van a pechar pechar. a semana, non sei. Eu traslado yo que lle digo personal que lle notificara. O que di en si o contrato é que tenían que avisar con 6 meses de antelación, avisaron con 6 meses de antelación do pecho do 31 de marzo, deberían de avisar agora novamente con 6 meses de antelación do temos ao pecho. Pecha en marcha, non declaran sen suspensión de pagos e hasta logo. Este perde un servicio que sí que é único, é bo, que bueno. Pero, señor Picaño, o Concello pode dar facilidades ata un punto. Máis facilidades se non lle pode, se van a entrar en un concurso de acreedores e non se lle pode, non queren aceptar, pois habrá que buscar unha solución máis fácil. Separar con outras compañías ou pedradores de cine. Hai que falar con outras compañías, pero bueno, a día de hoxe están aí. Usted non ten comunicación oficial ninguna. Eu, o que eu acabo de decir, tiñamos comunicación hasta o 31 de marzo. Continúan, deberían de comunicar novamente que van a pechar dentro de 6 meses. Temos reunión aos propietarios según a última carta da comunidade, creo que en xulio ou xulio, non? Donde renuncia, donde expresamente di que renuncia. Pero eso leva facendo, Non cree que se pode acabar adiante, non? Eso. Vostede cree que Creo que hai que facer algo, porque xa non é só que se vai a este cine, que ojalá non ter, ojalá. Pero, señor Picaño, ¿cuántos anos xa levamos un par de anos dicindo que nos está cambiando a reunión, chegamos o día, 2 días antes para volver a cambiar, 2 días antes para volver a cambiar? Que abogada contra eso non hai un Eso tipo é de indefensión. Eso é unha cabeza. Ese abogado mesmo non está ao 100%, é unha parte tamén pos pleitinhos, Que? non dá unha parte pos pleitos. No, prácticamente non teño tempo, a verdade. O conocimiento que vostede ten, quero decir, non teño conocimiento, para iso pago os abogados, pago a tarifa plana para... Sí, señor Picaño, estamos nesos. Estás en eso, non? Porque eso dixo no último pleno, pero eso que estamos a 11, esa non é que... Estamos, hai que convocar. De que temos outro pecho moi importante, entonces, sabiduríamos o momento que non vai a eso perjudicamos o acceso de todo. Señor Picaño, mira, no último pleno usted nos fixo unha pregunta que supone, non recordo se foi no último pleno ou no anterior, que non me acordo. Que me preguntaba vostede polo tema dos cines e se iba a dotar algún tipo de medida para reclamar a deuda. Me preguntou exactamente eso. Son, creo que 50.000 euros dos veciños de CE, Sí. creo que máis que estaba convidado o ano pasado, son viñeiro dos veciños de CE, como alcaldesa, como jefe de personal, como jefe económica, que reclamarlo, pero bueno, eu falo con el, acabo de dar 12 anos de plazo. Pero non aceptaron. Bueno, aceptaron o que iba a hacer. Xa lle contestaron que non? Sí, xa me contestaron. Se me hubieran contestado que sí, xa lle dicía que os cines non digo que non pecharon. 12 anos de plazo está moi ben. Pois, Mais non se pode. Non se pode dar, se non queren aceptar, pois non queran. Pero máis non se lles pode dar. Bueno, sempre quedará o mobiliario nas pantallas, non venden a la pop. Sempre quedará o mobiliario nas pantallas, non venden a la pop. Vai quedar tirado, iso vale dinheiro. Non te ris. Vamos poderse alquilar ou así para reservar para hacer gestos. Tamén. Claro, imagínate, hai un pase privado. Acabou con todo. Sí, sí, acabou. Non creo que la América, sí. Muy tranquilito que tardan aí. Cuando se vas a estación. Nada, falando da América de Vigo, eu quería ir a ver o día 13 de agosto, aquí até. Porque hoxe foi corriendo de fai porque non me tocou así moi ben. Aí non se percudió, non iba, sen dúda. Son tremenda fan. Pero, dixeronme que non había festa o día 13. Non teño ni idea. Como? Non sei. Non sei nada respecto da xungueira, non me dieron a falar comigo para nada.
teño coñecemento de nada. A asociación non sei nada, ni quen ven, ni que non ven, ni que días son as pruebas. Quedaron de vir, pois, en Navidad, no Nadal, cando fixeron a festa de fin de ano, díxenlle que para programar o tema de agosto, que vinieran con tempo, o tema de organizar para que non vayan, para non ir apurados, como sempre. A verdade é que ainda non vinieron a decirme nada. Pois a mí o que me din é que non lles deixa facer a festa o día 13, que lle propón facer o día 17, porque que nunca se fixo o día 13, o día 13 se fixo, pois no 22 estuvo Pilipampi, Mega CDC, no 23 de Sol e Mega CDC, no 25 a Bamba e Panorama, e eu no 26 contaba con ir a ver a Médica de Vigo máis a CDC, pero, bueno, volveré a preguntar a ver se non perdo a esperanza. Comigo non me va a falar. Non teño coñecemento, ni siquiera a propuesta está, non sei nada. Os comisionarios que non podían facela porque tiveron que cancelarlo de feito porque non o permitía. Pois non teño coñecemento. Pois volveré a preguntar. Pois nada, pero de todas formas esta semana chamarei para preguntar. Volveré a preguntar. E o 17 non me fai xeito, o 17 teño que traballar. E que se me deu xeito. Así me deu xeito. Señores, Creo que quería decir algo, compañero. pero Vale, podo eu. Vale, correcto. Vale, eu iba a facer a pregunta tamén dos cines. Extrañame tanto que vostede, que é tan boa xestora, ou presume deso, vostede non sabe se iban a cerrar ou non. A día de hoxe non o sabe. Non hai nada de respostarnos si sí ou se non. Señora Iglesias, eu digolle o que acabo de contestar o señor Picallo. Presentaron un éxito por registro de entrada que iban a pechar o 31 de marzo. O 31 de marzo. Continúa. Estuvimos negociando con anterioridade o 31 de marzo. Eu pensei que iban a pechar o 31 de marzo. Non pecharon o 31 de marzo e siguen coa actividade. Non sei máis. Vostede non sabe. Non sei máis. Vale. Volvo a repetir que era o mismo. Non sei máis. Vostede sendo alcaldesa, debería saber. E además que moi boas xestoras, según súas verbas. Non sei máis. Evidente, o 31 de marzo deberían de haber entregado as chaves. Reunión á vista, tampouco. Temos convocado a reunión para xuño. Vale. E despois, aproveitando do centro comercial, o día 11 de febreiro presentei un escrito por registro de entrada no Concello solicitando ver o informe que vostede pediu para o centro comercial. Puden velo, creo recordar que dou plazo hasta o 23 de febreiro. Logo pedinlle aquí nun pleno, creo recordar, teño que mirar, que se me podía pasar as conclusións, porque xa sabemos que vostede non nos deixa levar os informes, non nos deixa levar copia, ni nada, lo que nunca pasou neste Concello. Díxome que sí, sin problema. Un día vim ao Concello a facer un trámite de nivel persoal, fui a xunto de Belén, no mes de marzo, creo recordar, e dixelle a Belén que non corría prisa, pero que no medida posible que enviaran as conclusións do centro comercial. Non chegaron. O 3 de abril presentei un escrito telemáticamente que, por favor, para poder facer a miña labor de oposición, que se enviaran as conclusións. Hoxe día 24, non teño nada. Entón, o que terei que facer para poder facer a miña labor, proteger o meu dereito de acceso á información pública, pois teño que poñer independentes para poñer nunha comisión de transparencia. Porque vostede, que algo desto sabe, máis que a min, sabe perfectamente que a Lei 7/1965, do artículo 77 do ROF, artículo 14 do 16, di que os cidadáns ten dereito a acceder a información pública, archivos e registros nos términos e condicións establecidas na Constitución. E agora vou, por resumir, en caso de negativo ao dereito á información, implicaría a privación dun dereito e o deber do exercicio de control e fiscalización dos órganos do goberno municipal coa incidencia no contido constitucional de la Constitución, artículo 23, que ustedes seguro que saben mellor tamén. Entón, pois, teño que poñer en coñecemento dunha comisión de transparencia, porque vostede, a labor da oposición, non a respetou nunca, vímoslo dicindo, tanto os meus compañeiros como a nós, os independentes,
pleno tras pleno, bueno, non pleno tras pleno, a veces por non aburrir, pero vostedes siguen facendo o mesmo, pois nada, pois se non se consigue dunha maneira, terá que conseguir doutra, pero nós temos que exercer a nosa labor como oposición, que é un dereito que temos. E por outra parte, quería comentarlle que tamén, bueno, si tamén me sorprende vostede que é unha boa xestora, como vostede ben di, eso xa é opinable, que todo o pueblo saiba que o día 13 se suspenderon as festas, que non ven a América, nin a CDC, e que, en palabras de vostede, propuso o día 17 un gran día, xa que este ano xa do 15 tamén, pois é un día fantástico, 17 para os DC, supoño, pois nada, esperemos que vostede nos confirme públicamente se o día 13 vai haber América como era previsto da CDC ou non vai haber festa definitivamente, porque se verdadeiramente sabe todo o pueblo eso e din que vostede o sabe, entón aquí pasa algo, hai un problema de comunicación. E tamén é certo que se vostede é alcaldesa de C e vostede non sabe que o día 13 non hai festa, ou se hai, vostede ten que decir algo, porque é alcaldesa, que non se corra un bulo no pueblo se verdadeiramente vamos a ter festa 13, que ojalá sea así. Mira, Esperemos. Volto a repetir, a Comisión de Festas non me va a falar comigo con relación ás festas deste ano. Normalmente sempre veñe comentando as orquestas, os días. A día de hoxe, desde o Nadal, eu non volvín a falar ca Comisión de Festas. Non teño coñecemento. En todo caso, pode presentar unha solicitude para os días correspondentes como presentan todas as comisións de festas. Que pasa? As festas da Xunqueira, por a súa particularidade, que cabe nunha organización tamén co Concello, con as circunstancias, con o tema dos, de todos os chiringuitos, toda a logística que conleva así as festas da Xunqueira. A día de hoxe non teño coñecemento, nin se reuniron comigo, nin para dicirme ni que días, nin que non días, nin que orquestas, nin teño coñecemento de nada. Cando queira a Comisión de Festas, ven a falar comigo e tratamos o asunto. Pero non teño coñecemento, non vou a respostar algo do que non teño coñecemento. E con respecto ao outro que acaba de dicir, eu he escrito ese último que me dixo, a mí non me deron traslado. O luns o miraré. Desde o 3 de abril. Pois non teño traslado. Pero con dirigentes que son os funcionarios deste Concello, Pois que eu non teño traslado ese escrito. E para justificar as súas justificacións, O luns miraré ese escrito e se lle mandarán as conclusións, evidentemente. Faltaría máis. En todo caso, vostede creo que ven un día, por lo que me comentou Belén, e que tiña prisa, que se lle daban as copias. Bueno, e está Belén para decir o que pasou. Vale, pois que conte Belén. Eu que pregunto non tiña acceso a ese informe e soliciteino, pero como o informe era completo e había que sacar as conclusións, pasouse a un funcionario para que sacara esas conclusións. Entón o problema é do funcionario. Desde o 10 de marzo. Eu non teño acceso a Pero vostede non me dixo que o levara nese momento, verdad? Non dixo se podía esperar a que chegara a Margot, verdad que mo dixo? Eu dixo, non teño prisa e non teño prisa. Non nomeei a Margot, Bueno, eu chamei de alcaldesa, porque eu non lle chamo Margot, non teño eu non relación nomeei a persoal. Margot para nada. Bueno, vale, non vou a poñer en dúbida, salvo, o mellor teño ali grabado e poden escoitalo, pero eu non vou a poñer en dúbida a súa palabra, nin a miña, por suposto. Tampouco vou a poñer a señora alcaldesa, que non ten conocimiento de que non ven a América o 13. Pero, por favor, como alcaldesa deste pobo, necesitamos saber se o 13 temos festa ou non. Entón, creo que o seu deber como alcaldesa é poñerse en contacto coa comisión agora, cando salga do pleno, porque isto é unha información moi importante para os hosteleiros, que o mellor saca máis caros que para a gastronómica que vostede ve moxe aquí ao pleno. Entón, é moi importante que vostede, como alcaldesa, faga un comunicado e diga se o día 13 hai festa ou non. Porque a alcaldesa do noso povo. Eso é moi importante. Podo dicir algo, puxime eu en contacto varias veces e dixeron para semana, a día de hoxe. Bueno, pues por favor, porque é moi importante, porque os hosteleiros... Vamos buscaros a casa. No, pero os hosteleiros están... Bueno, me imagino que a raíz Todo deste o pleno... traballo, vale, todo isto non son. Pero para decir por teléfono se hai festa o 13 ou non, non hai que reunirse tampouco. Por favor, decirnos esta información é certa ou non? É certa ou non, porque sabemos que é certa, e vostedes tamén o saben. Están aquí tomándonos o pelo como pleno tras pleno. É que non pode ser. E o día 13 trae máis cartos que a rede gastronómica. E non supón gasto de 4.500 euros para o Concello. Ese é o problema. E vostede aquí non o di, e tiraba en junio ou en agosto, poñerá a culpa a comisión, que é o que suele facer, agora leva a culpa ao funcionario, amén, porque non pasaron do funcionario e o funcionario non entregou, e despois outro día vimos aquí e decimos que os funcionarios son fantásticos. E desde marzo comunicáronlle e non me pasaron esa información. Pois o que os funcionarios tamén te podo dicir que non a creo. O luns o miro. Porque eu temos
ella. E teño días como vostede tamén. Vostede aquí hai días que di, por favor, non os metáis comigo, que non tengo un buen día. Pois non, eu tamén teño días. E tamén nos imita e fai estas cousas. Sí, no pleno anterior, dixo o señor Picario, por favor, o Águeda, dixo o Águeda. No, por favor, que hoy non tengo un buen día. Nada, pois eu tampouco tengo un buen día. Escoito vostede o pleno. Escoito vostede o pleno. Escoito vostede. Escoito vostede. E a resolución da alcaldía, que no pleno pasado dixo que non había un punto na resolución da alcaldía, estaba. Verdad que estaba? Mira, señora, Verdad que estaba? Na antepenúltima folla, máis ou menos. E dixo que non estaba. Entón, prepárase que vostede é moi boa xestora. Entón, cando un di moito que é unha cousa, hai que dar que pensar. Estámoslo vendo. Estámoslo vendo. Por favor, ven a América, a CDC ou non o día 13. Cando vostedes van así, A ver se sabemos o fin de semana con medio de comunicación que vostede queira, Se non pode ser a voz de Galicia, que sea outro, o que queira. Pode ser este señor do que fala con maneira do toque. Que con eses 14.000 euros, ben, pode facer esta comunicación. Señora Iglesias, mire, a oposición xa en xeral. Dado que de forma reiterada, pleno tras pleno, pues este tipo de comportamentos. Cales? Me dice terminar. Non tengo palabra, ademais. Vale. A partir do próximo pleno vamos a aplicar o reglamento de organización e funcionamento do Concello para as intervencións. Vale? Entonces vamos a aplicar estrictamente conforme ao reglamento de organización e funcionamento. As intervencións se van a cumplir tal e como aquí. Así evitamos pues, estos comportamentos que aparte dan unha mala imaxe ao povo de cero e a partir do próximo pleno simplemente que teñan coñecemento. Con isto, moi boa noite. Levante a sesión. Levante a sesión. Ahora, si queres.